Eu tiña unha historia na miña cabeza de facer música galega mezclada con rock. O sea, un rock, pero con gaitas, por decirlo de alguna manera. Bueno, me dicen que sí, no hay problema, tal. Entonces, bueno, muy bien. Se van a grabar a Madrid y tal. Y me llama de la productora, la directora de producto. Y dice, mira, Nonito, ¿y las gaitas por dónde están? Pero lo que me dicen, es que aquí no suena la gaita, aquí hacen unas canciones de 8 minutos, 7 minutos, cantando en galego. Y bueno, no sé qué tal, bueno, me pasan la cinta y ahí mi madre querida. Duro, duro. Bueno, pero duro. Cando fixamos as mezclas, era unha casa de tolos, porque o tío deixou-nos poñer a cada un de nós no seu instrumento. Entón empezamos, cada un fedellaba no seu, non? Entón, claro, aí está, a guitarra está altísima, tal, porque según, é o son do ingeniero, sacarvos de aí que vos dou un sopapo a todos, sacar as más da mesa, pero non, ele encantado porque tiña medo, tiña pánico do que fora a salir, non? Ele non se enteraba, nin cando empezaba unha canción da acababa outra, nin estaba acostumbrado a gravar outras cousas, non? Cando me acordo cando escoitei a primeira vez que chegou o disco, en Santiago levamos un pau. Cando escoitamos, joder, que pena, Pese ás escasas vendas e os poucos exemplares que a discográfica puxo no mercado, o disco de NHU, un acrónimo inspirado no grupo hippie It's a Beautiful Day, non pasou desapercibido para esa inmensa minoría que actualmente o colocou entre os favoritos das subastas de eBay. Era un grupo difícil de vender, moi improvisado, moi fresco, se basaba en estruturas moi atonales e arrítmicas, entón era moi revolucionaria, música moi revolucionaria. Eu víaos como unha xente aparte, non? Uns monstruos musicais vamos, porque para min hai moitas cousas que ainda hoxe son incomprensibles, non? Garea, Candío, Aval, digamos que era un pouco o núcleo duro, o núcleo estable da formación. Pero logo non temos que esquecer, por exemplo, que xente como Emilio Cao pasou polo grupo ou Cuchús Pimentel, un home diante do que temos realmente que sacar o noso sombreiro, porque sí que exemplificaba eso que tanto admiramos moitas veces nos artistas, o feito de ir eu contra o mundo. O meu tema, o monotema meu é a música, o sea, se non falo de música non falo de nada. A mí non me fales de fútbol, non me fales de cociña, non me invites ao cine, non me invites a cear porque me fas unha putada. Sempre quixen tocar flamenco, non? Pero é algo aquí nesta terra moi complicado. Entón, claro, os meus colegas tocaban jazz, outro tocaba... Pois eu xuntábame con todos a tocar, porque, claro, quería tocar, ainda que non fora flamenco, pois facer música e integrarme nese mundo e aprender. Chegou un momento na miña vida que a xente non sabía se era un guitarrista de flamenco, era un guitarrista de rock ou era un guitarrista de jazz. Entón, cortei o rollo da guitarra eléctrica, de todo, o que non fora flamenco máis ou menos puro, para que a xente tuvera claro o que eu era ou o que eu intentaba ser. Hai un sustrato ibérico común do que sale o flamenco, do que sale a música galega, do que sale a jota aragonesa, pero eso, vamos, eu sinto o galego, a música galega non está tan lonxe do flamenco, está pertísimo, simplemente é un outro punto de vista sobre o mesmo, non? As teses de Cuchús Pimentel, ou mellor dito, o seu encasellamento na música flamenca, orixinaron unha forte polémica no Parlamento de Galicia na celebración do seu 25 aniversario. Eu fixen o himno galego pola partitura. Estades todos, é que tocou o himno por bulería. Eu digo, oye, non mintas que son eu sei o que fago. É que tocaches o himno por bulería. E despois, claro, todo o mundo oye a voz, nadie se preocupa de chequear. Eso saliu na primeira páxina da prensa durante semana.
e cartas ao director falando pestes de min. E logo está Carlos Núñez facendo música brasileira e Uxía igual, o sea, e despois a música galega que se vende non existe como tal, é música irlandesa. Entón, por que coño eu non podo tocar o que me apetece, o que me sale da alma? Os coches xa poden circular pola ponte de Rande. 10 anos despois, o grupo vigués Siniestro Total grava a canción Yo ya fui a Cangas do Morrazo. Un grupo de veciños asalta o concello retendo ao alcalde Lois Pena durante varias horas. Era unha época na que a xente do Morrazo andaba alterada. Os estaleiros, a pesca de altura, a de baixura, os impostos municipais, o club de fútbol Alondras, os accesos á autoestrada, a peaxe, Lois Pena, a SGAE e as incansables, aquelas mulleres que obterían os seus minutos de gloria televisiva. Así andaba o Morrazo. Pero que non se nos esqueza que aínda estaban por aí polo medio os heavies do Morrazo, que eran, digamos que, a cara menos amable, a cara máis oculta daquelo que xa comenzaba a funcionar en Vigo, que era a famosa movida. Vir a Cangas era toda unha aventura, pero unha aventura divertidísima. Tiñamos que coller o barco, vir pa aquí, no barco xuntábamos uns outros, as cervexas, falábamos, mirábamos o concerto, o remate do concerto, tiñamos que voltar e non había maneira. Íbamos po porto, quedábamos ali nas redes, dormindo, a veces charlando, xa era unha noite. Esas son as vivencias maravillosas. Desde as 4 da tarde, os concertos empezaban ás 11, 12 da noite. Sabías, en Cangas, centro o desconcerto un pouco apartadiño de Cangas, pero en Cangas se miraba rular, como digo os suaves, las chupas de cuero e los pantalones vaqueros, non? Primeira tal, logo iban peregrinación hacia o templo, que era o desconcierto, viña moita xente de fora, moitísima, moita xente de Pontevedra, de Villagarcía, tamén de Vigo, e, bueno, aquí eran noites gloriosas. Os do Morrazo para nós eran así os heavies de verdade, os que traían daquela a Muro a tocar, traían as grandes bandas, de feito Astaroth, que era o grupo que era así heavy metal. E os primeiros tipos que vin así con muñequeras de pinchos e toda esta historia eran os do Morrazo. As bandas que había en Vigo de heavy metal non eran moitas en comparación coa canteira musical que había aquí no Morrazo. Si, eu penso que a xente do Morrazo é un pouco peculiar, un pouco especial, non? Penso que a filosofía que transmitía o heavy metal nos 80 e o hard rock iba moito coa forma de ser da xente do Morrazo. Do Morrazo sí que hai un sentimento común de pertencer a unha comarca moi especial, e ese sentimento desenrolase no triángulo, digamos, Bueu, Cangas, Moaña. Os tres povos son tres vilas mariñeiras, de maneira que cando nos 80, estamos a falar, finais dos 70, 80, os discos eses discos de rock que eran encontráveis en Galicia e en España, algúns deles chegaban ao Morrazo nos barcos do Gran Sol. Íbamos aos locales a escoitar música, a falar cos amigos e a tomar unhas cervezas. Pero non nos valía calquera local, tiña que ser un local onde pincharan a música que a nós nos gustaba. Porque se entrabas nun local e sonaban cousas
que non che gustaban, eso puñache de mala e marchabas. Todos Dios compraba, por ejemplo, o rock de luz, a heavy rock, falábamos dos artistas, tal, o sea, que había non era ir a tomar unha garimba e falar, non. Se falaban dos guitarras, os conciertos que viñan, era como a concentración motera rockstar. A época gloriosa do desconcerto comeza a finais dos 80, cando colla sala, nos chamamos de Toño do Rubio, non? E o primeiro concerto que monta é o Dr. Philwood. Pero non os Dr. Philwood descafeinados, non, os Dr. Philwood auténticos. E logo veñen os Uriah Heep, e logo veñen os Saxon, iso entre as bandas internacionais. E logo tamén viñan os históricos, a Barón Rojo, Asfalto, New, Rosendo. Cando era a sala Saturno 3, fletábamos autobuses de Vigo, de Ferrol, para cada concierto. O sea, tiñamos un servicio de autobuses, Ribeira, Santiago, o sea, digamos que Cangas nos anos 80 era a sala de rock de... Incluso ten vido xente de Asturias e do País Vasco. O seu estilo musical era ecléctico. Podíamos escoitar unhas pinceladas de rock, un poquinho de pop rock, incluso as influencias da psicodélica, por suposto o rock sinfónico, valía prácticamente todo, polo menos en canto a música. Pero eso sí, o importante para eles era non pasar desapercibidos e ser xenuínos tanto na súa música como no seu comportamento. A verdade é que os Ponla triunfaban no Morrazo. Os primeiros en despertar o sentimento heavy metal foron os Ponlas, andaban no 79, 78 con chupas de cuero por Cangas, e vivían nunha casa, como digamos, ocupa. Un deles, o que foi que trouxo toda a movida para aquí, era un tío que estaba embarcado, esa estaba en Ámsterdam, estaba en Alemania, estaba para aquí, para lá, e foi que trouxo todos os grupos, todo o heavy metal. Marcaron unha furgoneta que se fixo moi famosa. Eles, cando non tiñan onde tocar o fin de semana, collían a furgoneta, pois, chegaban ao pueblo, miraban un sitio onde se pudera enchufar, collían a electricidade, enchufaban, empezaban a tocar, de seguido empezaba a xente a aglomerarse en torno deles, e logo pasaban a boina para pedir a voluntade, non? Coincidimos con ellos en dos conciertos. Uno en Vilaboa, que fue fantástico, absolutamente fantástico, porque era ellos, nosotros y una orquesta, y eran las fiestas del pueblo. Y en el medio del concierto pasa la procesión. Naturalmente, seguimos tocando. Al final terminamos tocando los de la orquesta, nosotros y Ponla todos juntos. Bueno, fue fabuloso, estaban muy locos, era prácticamente, como digo yo, estaban tan locos como nosotros. Nosotros éramos, si queres, máis atrevidos, non é que fóramos máis mellores, pero atrevidos sí, atrevíamonos con todo. Saliu de Ponla porque non sei quen dixo que estábamos da Ponla. Un día alguén puso con dúas N's e dixemos, coño, este é un nombre máis comercial, máis Rafael con PH. La canción máis conocida tal era o Lumenacona, que foi un éxito incluso cando tocamos en Castrelos. Moita xente despois dicía, Lumenacona e tal, pero... E despois temos unha que se chamaba Jamás te enterarás, Se libre, Pimentón... E alguén nos propuso de gravar, pero nosotros queríamos ir a gravar a Londres. Ou se non, conseguir os cartos por nosa conta e ir a gravar a Londres. Eu que sei, era unha mentalidade, se queres, moi atrevida, moi atrevida. E mentras os Ponla despreciaban esa posibilidade de gravar, a moi poquinhos kilómetros, en Portonovo, un grupo de rapaces descubrí unha conexión que ata entón parece que a ninguén se lle ocurrira. Os Gomadous son o primeiro grupo de rock galego en galego. Eran de Portonovo. Os membros proviñan dun grupo de gaitas que se chamaban os Jatiños, que nun momento dado deciden
facer un grupo de rock, iso sí, introducindo a gaita. Non éramos músicos de conservatorio, entonces era un pouco así, bueno, tío teclado, outro gustaba máis a gaita, outro gustaba máis a guitarra. Eu, como tocaba no grupo de gaitas, tocaba as vieiras, eu tocaba as varillas, depois na seguinte grupo toquei o tambor, bueno, pues a min tocaba a percusión, entonces, bueno, toca a batería. Entonces, como éramos gaiteiros, bueno, pues introducimos a gaita, probamos a ver que tal sonaba, e sonaba ben, e dicimos, bueno, ostras, pues queda ben, pois facemos rock and roll con gaita. Unha gaita se desafina con unha facilidade increíble. A veces, mentras tocas, deixas a gaita aí colga en calquer lado, que a temperatura, que si tal, vas, empezas a tocar outra vez e xa, ou que se lle foi a saliva, non? Que quedou aí metida na palleta, era complicado. Grabaron un disco moi peculiar, moi variado, porque ao lado de pezas moi comerciais, tamén introducían pezas cercanas ao rock sinfónico, moi pretenciosas, era un álbum moi ecléctico, non? E, bueno, sonaron, especialmente as pezas máis comerciais, como o Galiñeiro, sonaron moito nas radios. Actuamos bastante por toda Galicia, pero de repente veunos a Mili. A Mili rompeunos, desfíxonos totalmente. E aí quedou, pero, bueno, os Gomadus son o antecedente dos Resentidos, en canto a rock en galego, e penso que o referente directo do Bravo. O grupo de rock sinfónico inglés Camel actúa no Pabillón de Deportes de Pontevedra. A alemana Nina Hagen repite no mesmo escenario o ano seguinte.